O título que lle puxen a charla é Manuel Torres, pintar dende Marín, non? Evidentemente, dentro deste grupo, dentro deste contexto, desta xeración dos renovadores, eu penso que se algo define a Manuel Torres en relación a eles é a súa adscripción a un territorio, a un contexto humano, físico, social, moi determinado e durante moitísimos anos, non? Se ben podemos dicir que el camiñou xunto a eles ata o ano 36, despois do ano 36 a situación humana e persoal de Torres mudou completamente, non? Ese, digamos, exilio interior, as consecuencias que evidentemente en todo o mundo pode ter un conflito bélico como foi unha guerra civil, coa perda de xente querida, mesmo cun castigo a el mesmo. Entón, iso penso que el o afastou un pouco do que podía ser ese contexto máis internacional, máis cosmopolita de crear arte, non? Entón, imos a ver como vamos a ver un Torres ata o ano 36 e un Torres a partir do final da guerra civil, non? O esquema que vou a propoñer é un pouco o mesmo, vou seguir o que fixera cando fixen este catálogo para o Concello de Marín no ano 2011. Tamén Manuel Torres, a razón dunha existencia, como toda a súa existencia finalmente estivo volcada e relacionada co ámbito cultural, coa pintura e con todo o que tiña que ver co ámbito plástico, non? Eu neste catálogo propoñía dous textos, un que facía un percorrido pola súa obra e outro que un pouco viña a sinalar esa relación tan intensa con Marín, non? Convertido nun refuxio e mesmo nun motivo para toda a súa obra, non? Teño que comenzar con este cadro que foi un dos dous que moi intelixentemente elixiu Carlos para a súa conversa, que é esa dama con sombreiro de 1931 que se garda no Museo de Pontevedra, porque a min foi o cadro que me abriu as portas a Torres. Foi un cadro que me sorprendeu moitísimo, pois fai moitísimos anos que ainda non tiña pois o mellor tanto coñecemento da pintura galega daquel momento, de como nese contexto pois aparecía un cadro que prácticamente te podían dicir que o pintara Modigliani, non? Que esa obra dunha muller que temos aquí abaixo a miña dereita, non? Evidentemente ese cadro nos viña a falar dun tempo novo, dunha mirada completamente diferente a que se viña un pouco producindo en Galicia. Falou antes Carlos de Sotomayor, evidentemente, non? Vai haber unha consciente ruptura con todo o anterior por parte desta xeración, todos eles nacidos alrededor do ano 1900, que vai a propoñer novos temas, novas formas, novas maneiras de representar a realidade, non? Todos eles tiñan un amplo e un extraordinario coñecemento do universo das vanguardas que estaban tendo lugar en diferentes contextos europeos, Madrid, París, Roma, e eles o que quixeron, a partir desa conciencia que todos tiñan de país, pois traer até aquí esa plástica, esa nova maneira de pintar e incorporala a un contexto galego, non? Evidentemente, tras eles tamén estaba pois esa conciencia social e do territorio que supuxo o pensamento de Castelao, non? E todos eles tiveron ese impulso fundamental para chegarse a ese universo das vanguardas, para mirar o mundo de outra maneira noutros territorios, como foron as becas da Deputación de Pontevedra, non? Entonces, todos eles
eran plenamente conscientes dese mundo de cambio que estaba tendo lugar alrededor deles, eles que quixeron ser protagonistas del, non? Participaban todos eles en tertulias, había un intercambio de ideas a través das referencias de viaxes, do que coñecían das publicacións, non? Este é o autorretrato do que falaba antes Carlos tamén ao principio da súa charla, non? Todos eles van a desenvolver este momento dentro dun contexto histórico moi concreto, non? Estamos falando da España da ditadura de Primo de Rivera entre 1923 e 1930, da chegada da Segunda República entre o 31 e o 36 e a Guerra Civil entre o 36 e o 39, non? E todos eles quixeron un pouco adecuar a súa plástica pois a eses postulados identitarios do noso territorio que xa se formularan no ano 16 dende as Irmandades da Fala ou en Pontevedra cando se creou o Partido Galeguista no ano 31, non? Numerosas publicacións iban a ser o soporte dese novo ideario e a figura de Castelao tamén tivo entre todos eles un ascendente especial, non? Pese a pertencer a outra xeración, a xeración inmediatamente anterior, pero Castelao evidentemente foi un moderno no seu tempo, como vimos en comparación cos postulados doutros creadores, non? Esa viaxe de Castelao por Europa no ano 21 trouxo pois diferentes referencias ao que acontecía na Europa de entreguerras, o expresionismo alemán, a nova obxectividade, a unha sorte de realismo que o que permitía era presentar unha profunda crítica contra o ancestral e o inmobilismo social que estaba tendo lugar nesta terra, non? Tamén Castelao, dende sempre, tivo a idea da concienciación social, da difusión das ideas, e para iso os medios máis rápidos que podían chegar a máis xente era a través da prensa ou de medios de produción seriados como podían ser os gravados, non? Castelao trae de Europa a técnica do linóleo, que en Pontevedra vai a ter unha gran repercusión cunha escola linoleísta, eso vai a permitir que unha mesma obra pois se poda reproducir pois en moitos formatos e que poda chegar ao maior número de xente posible, non? Manuel Torres, xa dende que tivo o seu labor de mestre, cando estivo en Vigo, en Canido, xa se incorporou aos medios de comunicación de Vigo, tanto el Faro de Vigo como o Pueblo Gallego. El foi ocupando o lugar que foi deixando Maside, con quen tivo unha relación moi estreita neste momento, e de feito Castelao, Maside e Torres, eu penso que dentro deste grupo foron os que tiveron ese ideario, digamos, de reivindicación galeguista e da xente pois dunha maneira moito máis clara e que a levaron a cabo dunha maneira moito máis intensa, non? Ese traballo coa liña, o escribir en galego, o facer nas súas viñetas alusión ao caciquismo, a situación da muller, o dereito ao voto, a defensa da terra, a denuncia da marxinación e a pobreza, van a estar sempre presentes no ámbito do viñetismo de Torres, como tamén o estivo en Castelao de xeito permanente, non? Torres, en relación a Maside, dice que naceu entre nós unha fonda simpatía sin ningunhas reservas, unha fonda sinceridade. A min estimábame moitísimo, tanto é así que aínda conservo unha copia dunha gravura súa en madeira que foi premiada en Madrid nunha exposición e que el me adicou e púxolle a Manuel Torres, artista e hermano. Maside vai ir cedendo esa posición nos medios de comunicación a Torres. Aquí temos varias viñetas, pois unha dedicada aos caciques. Os caciques non se fan eles, facémolos nós. Non queren facerlle autopsia, teñen medo que o fedor nos levante o sentido, non? Entón vemos unha clara alusión ao lector para un pouco axitar a súa conciencia, non?
Castelao tamén, bueno, el vai a ser un evidente seguidor de Castelao. Nos di que no ano 25 tiven a ocasión de ver unha exposición de caricaturas de Castelao animada por unha conferencia que deu no Recreo de Artesanos, tamén de Pontevedra, sobre o dibuixo humorístico e a caricatura, non? Entonces vemos aí un punto de unión tamén importante co pensamento de Castelao, non? Torres tamén vai a ser un extraordinario viñetista. Aquí, por exemplo, traigo o viñetista, caricaturista, unha caricatura de Alexandre Bóveda do ano 33, que reflite como con esa economía de xestos, cunha simple casi liña continua, e que en de conter toda a fisonomía de Bóveda, non? Para min a caricatura hai que entendela como expresión sintética das facianas das persoas, non como deformación, non? Entonces vemos ese carácter tamén sofisticado e elegante, non? Un pouco a hora de achegarse a representación que vamos a ver en Torres tamén en moitísimas das súas obras, non? Torres tamén vai a ser un gran ilustrador do momento, non? Na revista Cristal de Pontevedra, formando parte desa escola linoleísta tamén da cidade, vai a participar con numerosos gravados dentro desa revista Cristal, que foi unha revista moi importante, desas revistas de vanguardas, nas cales se reunían pois o que podía ser o ámbito literario co ámbito plástico, non? Aquí temos esta maravillosa portada que fixo para un número da revista, que, bueno, un pouco pola configuración podía ser o Berbés, pode ser o Porto do Berbés, por outras pinturas de Castelao. Participou tamén en outras revistas, como Espés ou Sonata Gallega, e vemos que sempre xogando con ese xogo de volumes, cos contrastes, coa contundencia da figura. Aquí temos esta muller que tamén ten algo moito casi de constructivismo ruso, non? Co esa potencia da forma, ese mecanicismo, ese interese polo mundo do traballo, non? Pero, evidentemente, Manuel Torres vai a ser coa pintura coa que se vai a incorporar e a formar parte dese grupo dos renovadores e dos novos, non? Estas pezas están todas no Museo de Pontevedra, nese espazo que vemos aí abaixo, nunha das salas dedicada a todo este grupo. Outro día pasei por ali precisamente para contar as obras que había de Torres, e, bueno, supera a todos os que están nesa sala, non? Creo que Souto o que está unha ou dúas pezas, Souto, pintor de Pontevedra. Entón, bueno, vemos que hai unha magnífica representación, xa non só en cantidade, senón en calidade, porque precisamente eu penso que estas obras, que un pouco foi Filgueira coa Valverde con toda a súa intelixencia e coñecemento da pintura, o que evidentemente seleccionou dunha maneira moi precisa as obras que foron ao Museo de Pontevedra, non? E aquí vemos todo ese universo plástico de Manuel Torres, non? Dende esa elegancia, esa sofisticación desa dama con sombreiro que xa vimos ao principio, nesa adaptación do que podía ser a pintura da vanguarda parisina, pero na cal Torres xa tamén vai un pouco relacionando co contexto galego e ao que el lle interesaba facer na pintura, non? Que ese xogo de volumes, vemos esa manga tan ancha, ese sombreiro que parece casi metálico en vez de ser de tea, e cun ramo de camelias, evidentemente, non? Logo vemos nas outras obras, pois, bueno, cuestións das que xa nos falou tamén Carlos antes, non? Dese buzo, desa non presenza humana, ese bodegón, os bodegóns de Torres para min son extraordinarios, penso que son dos mellores deste grupo, os paisaxes urbanos como ese
como ese do Porto do Berbés, non? Manuel Torres recibiu 3 becas da Deputación e unha bolsa de viaxes, non? Esas becas foron no ano 27, no ano que se renovaron no ano 31 e no ano 32, non? Unha beca da Deputación deses anos, como nos comenta Antón Castro no libro Renovación e a Vanguarda de Galicia, e falando con Laxeiro dixo que unha beca desas da Deputación eran 3.000 pesetas, que era o soldo dun funcionario do Estado ao longo de todo un ano, non? Co cal vemos a importancia económica que tiñan esas becas e o que lle podía permitir a un artista novo adicarse a pintar, non? Durante ese tempo, aparte de coñecer o que pasaba fora de Galicia, non? Bueno, temos esta pintura que evidentemente participaba directamente deses debates plásticos dos que xa nos falou antes Carlos, da nova obxectividade, da volta á orde, da recuperación da figura fronte a outros movementos relacionados co surreal ou ca abstracción, non? Ou co cubismo, non? Entón, neste momento, os pintores buscan un pouco calmar as augas despois da Primeira Guerra Mundial, en unha situación moi conflictiva dende o punto de vista social e humano, non? Un pouco se ven a reivindicar a presenza do ser humano, que é unha presenza que podía ser a través de figuras ou a través de elementos, de obxectos, non? Como tamén nos comentou antes Carlos, non? Tamén falou antes Carlos de Rafael Dieste, podemos falar tamén de Vicente Risco, como todos eles iban un pouco traendo unha serie de postulados artísticos do que estaba acontecendo fora e do que Torres tamén foi plenamente consciente, non? De feito, esa figura, ese cadro que é realmente fundamental dentro de todo o grupo, como é o buzo, foi un cadro que bueno, Torres era plenamente consciente do que había pintado, non? Da importancia que tiña ese cadro. Foi un cadro que foi elexido para unha exposición nacional, que foi en Madrid, pero Torres se enfadou moito pola colocación que tivo o cadro dentro da exposición. E tamén porque a crítica non lle fixo moito caso, non? Entonces penso que Torres tamén dende ese momento tivo unha sorte de distancia co ámbito da crítica, que eu penso que ven tamén dende este momento, non? Bueno, falaba antes da produción de bodegóns. Aquí temos dous que eu penso que son tamén moi relevantes dentro da súa obra, un que está na Pinacoteca de Galicia en Vigo, que é absolutamente increíble ver esa bola de cristal, como está conseguida, o que nos fala da súa calidade como pintor. Sempre interesaba moito xogar cos reflexos, meter flores dentro de elementos de cristal. Aquí temos este bodegón do Fanal que está aquí na nosa sala do Museo Torres. Hai outro bodegón do Museo Torres que é tamén increíble, que é da mesma época dese bodegón do Fanal, son do ano 34. Eses cadros se expuseron nunha exposición que houve no ano 35 en Compostela. Foi unha exposición tamén moi importante de varios creadores galegos. Hai unha foto moi coñecida coa presenza de Valle Inclán. Valle Inclán foi o ano no que se viu a Santiago, morreu a principios do ano 36, e unha foto de Valle Inclán posando con varios dos protagonistas desa exposición, non? Bueno, este bodegón tamén é fantástico, e se nos fichamos na capa do libro, nese libro pon arte novo, pon arte nuevo, non? Entón, ven un pouco a incidir nesa consciencia plena de que eles eran novos, estaban facendo unha arte nova, e estaban moi orgullosos deso e querían amosalo, non? Estes anos 30 foron anos de moita pintura de Torres, non? Está claro que con esas becas podía dedicarse a pintar,
e no ano 32 fixo aquí en Marín a súa primeira gran exposición individual, que logo, o ano seguinte, no ano 33, a levou ao Casino de Vigo xunto con Iroa. Aquí se ve unha peza blanca, a foto non é moi boa, pero unha peza do escultor Iroa, que tamén tivo unha influencia no futuro nas obras escultóricas de Torres. Bueno, aquí vemos como está o cadro do buzo. Hai un cadro tamén cunhas cerámicas que tamén está no Museo de Pontevedra. Tamén estaba a Dama de Branco, logo ao final imos a ver outra foto na que se ve a dama con sombreiro, perdón. Pero vemos tamén varios cadros que falan deste momento desa nova obxectividade, do que nos falaba antes Carlos, dos maniquís, das figuracións, das mulleres, das bailarinas, dos obxetos, un pouco con esa idea desa nova pintura. Esta exposición se achegou a Arturo Cuadrado, que escribiu en El pueblo gallego: plenitud artista, atención despierta hacia todo, vitalidad, estrita pintura. Foi un pouco, penso que, a porta de entrada de Torres dentro da plástica galega. Podemos ver máis obras un pouco relacionadas con todo este mundo dos obxetos, ese bodegón mariñeiro e o bodegón do Barriñón, que son dos anos 30, tamén están no Museo de Pontevedra, esa leiteira que é posterior, pero que tamén nos sirve un pouco para falar da conexión de Torres co mundo das vanguardas e mesmo cun pintor co que eu lle vexo tamén moitas relacións a Torres, que é a figura de Cézanne, que tamén é un pintor de cambio, un pintor que creou unha linguaxe nova, que rompeu coa pintura dos salóns de París e creou o que foi ese post-impresionismo, que ao fin e ao cabo tamén estivo abrindo as portas ao cubismo e a unha nova percepción da realidade. Se nos fixamos, por exemplo, nos bodegóns de Torres, nos froitos ou na colocación dos paños, eu penso que teñen moito que ver co que facía Cézanne. Tamén nos obxetos, se vemos esa leiteira e vemos esa cafeteira deste cadro de Cézanne, vemos que están tamén moi relacionados en canto ao mundo plástico. Torres eu penso que tiña un ollo moi bo tamén para a pintura e sabía que pintores foron os que marcaron os novos vieiros para a plástica. Trouxen tamén o libro de Fran Ro, do realismo máxico, do que falou antes Carlos, porque evidentemente é un libro fundamental a hora de configurar todos estes novos ámbitos da plástica, ou ese mundo dos obxetos e a relación dos humanos cos obxetos, pois todos eles coñeceron ese libro que chegou a España no ano 27 e que pintores do resto do Estado, como Benjamín Palencia, como Ramón Galla ou mesmo como Maruja Mayo, tamén se viron influídos por el. Os nosos tamén o fixeron, pero relacionando co contexto galego. Temos tamén aquí outra vinculación moi clara coa figura de Cézanne, con este Petruccio que temos aí na primeira sala do museo, que non deixa de ser unha reproducción dun dos xogadores de cartas de Cézanne. Lle cambiamos ese chapeu, lle poñemos o sentamos nun escano, lle poñemos unha taza de viño e o traemos á nosa realidade marinense. Pero Torres tamén, despois da guerra, tamén se algo o vai a caracterizar, ese interese por buscar novas solucións dentro da súa pintura, por experimentar formas doutras maneiras de entender a pintura, como podía ser o cubismo, e aquí nos deixa varios exemplos dese cubismo a maneira de Torres. Tamén ecos picasianos desa volta á orden, desa gran figuración que facía Picasso a través destas, por exemplo, destas regateiras. Pensamos, nos esquecemos da luz mediterránea das grandes figuras de Picasso, o traemos a nosa
contexto físico e humano de Galicia, e temos estas regateiras, non? Estas figuras femeninas con esa contundencia tan importante, non? Vou ler dúas frases de Torres arredor do que era a pintura, non? Ha de ser siempre pintura puramente, el tema al servicio suyo, no la pintura, el arte al servicio del tema, porque por encima de todo su valor ha de ser plástico esencialmente. Galicia tiene un arte como el mejor que pueda exhibirse por España adelante. Repito que me refiero al nuevo arte gallego de los jóvenes pintores. Por lo demás, Galicia no tuvo pintores representativos, ya que pintar, por ejemplo, una mujer en traza de gallega no supone hacer arte gallego así como así, ¿no? Entonces vemos aí tamén como queda moi claro ese enfrentamiento co que falou antes Carlos, podía ser a pintura regionalista e o interese destes pintores polo carácter plástico da pintura, non? Vou seguir avanzando e podemos achegarnos un pouco a exemplos escultóricos de Torres, non? Que un pouco van nesa mesma relación da pintura en fusión coa natureza, non? E como temos unha pintura como este Descanso, que xa vimos antes, que reflicte perfectamente esa mestura entre a figura humana e a natureza, non? Estas dúas mulleres parecen dúas grandes montañas formando parte dunha cordilleira, o mesmo que esta regateira que temos aquí do Museo de Pontevedra. Entón, hai esa relación moi clara da escultura coa pintura e co xogo dos volumes, que vai a ser o que sempre lle vai a preocupar a Manuel Torres, non? Ben, desas décadas seguintes, dos anos 60, 70, 80, mesmo ata a morte de Torres, se vai a dedicar un pouco a buscar no seu contexto máis cercano os motivos para levar a súa obra, non? Unha obra que se vai a desenvolver xa non só a través do óleo e o gravado, senón tamén a través do debuxo, do pastel e mesmo creando novas técnicas como pode ser ese óleo rascado sobre melamina, non? Entonces aquí vemos como varios exemplos desa permanente relación de Torres co ámbito da creatividade, converténdose nesa razón da súa existencia, non? De feito, temos o Museo Torres, hai unha chea de carpetas con debuxos feitos por el, aproveitando calquera superficie, catálogos, páxinas dun xornal, que posiblemente, cando acababa de lelo, indo no trolebús a Pontevedra ou logo indo a Vigo, unha vez que acababa o periódico, se podía poñer perfectamente a debuxar todo o que lle podía pasar por diante dos ollos, non? Aquí trouxe unha fotografía con Laxeiro, co que fixo unha exposición de dibuxos, hai un catálogo aí nunha das vitrinas das salas, e co que tamén tivo unha relación moi cercana. De feito, Laxeiro o tiña en moita consideración a Torres, non? E vemos como estes pastéis, como estes músicos tamén beben un pouco do mesmo discurso de plástico de Laxeiro en moitas das súas obras, non? Ese horror vacui, ese ocupar toda a superficie, colocar figuras unhas por riba de outros que nos levan un pouco ao noso contexto dos tímpanos do mundo do románico, falan dunha mesma linguaxe, non? Todos eles partían dese mesmo ideario político estético común, que había un gran respeto entre eles, non? Laxeiro respetaba moitísimo a Colmeiro ou a Torres, non? De feito, coloquei unha frase que pronunciou Laxeiro cando estivo presente aquí, cando se nomeou a Torres fillo predilecto de Marín, non?
No ano 67 Manuel Torres vai a xubilar como profesor, foi un labor que desenvolveu ao longo de toda a súa vida. A partir do ano 67 vai a gañar evidentemente moitísimo máis tempo para a súa arte, vai a convertir nun pintor en tempo total, non? Eso que falaba eu de esbozar ou deixar unha liña en calquera superficie, pois nos vai a deixar moitísimos apuntamentos como estos que temos aquí, non? Tamén se vai adicar non vai deixar de lado nin o óleo nin o grabado, non? Vai un pouco a recuperar eses grabados que fixera nos anos 30, non? Vai crear esta nova técnica que é o óleo rascado sobre melamina, non? Que produce efectos moi interesantes, co cal quero dicir que ela, aínda que os anos ían pasando, se ia facendo maior, pero sempre tivo ese interese por un pouco estar á vanguarda, ir descubrir novas posibilidades e novas formas, non? O segundo dos bloques dos que falaba era ese entender Marín como un refuxio e un motivo, non? Despois da Guerra Civil, Manuel Torres conseguira esa plaza de profesor que tivera en Canido, en Vigo, conseguiu trasladarse no ano 33 a Marín, entón xa un pouco non se moveu de Marín dende o ano 33 ao ano 95 da súa morte, así como os outros pintores da súa xeración, pois Souto, por causa do exilio, estivo en México, Laxeiro, Colmeiro se moveron tamén por outros ámbitos xeográficos. Maside posiblemente fora o que estivera máis contextualizado en Galicia, pero Maside morreu moi pronto, a principios dos anos 50. Entón, pois, Marín vai a ser para Torres tanto ese refuxio como ese motivo para a pintura súa pois ao longo das seguintes décadas, non? Entón se vai a dedicar un pouco a pintar tanto espazos físicos, sobre todo esa banda do río, ese ámbito humano da xente relacionada co mundo da pesca, e mesmo os seus bodegóns. Vemos como un pouco van sair afastando deses bodegóns ao mellor cun carácter máis intelectual e se van a centrar máis no que pode ser nese contexto mariñeiro, pero sempre guardando unha conexión moi directa con eses bodegóns anteriores, non? Tamén vai a crear formas que van a estar moi presentes ao longo dos anos en Marín, como o deseño da farola que está diante da Escola Naval, con eses redeiros levando as súas redes, non? Un deses grandes ámbitos físicos que a mí sempre me chamou moitísimo a atención foi a banda do río, non? É un pouco buscando esa relación permanente con Cézanne, relaciono, me parece, pois, aquelo de se non é vero ben trovato que Manuel Torres tiña nesa barriada da banda do río, que foi tamén vitalmente para el tan importante, porque estivo ali a súa escola de pintura, pois un ámbito de representación que era casi como esa montaña que Cézanne representou e que pintou tantísimas veces, non? Durante 20 anos hai máis de 80 cadros de Cézanne pintando esa montaña azul, non? Para min a banda do río, para Manuel Torres, foi ese desafío permanente que lle permitiu pintar un mesmo motivo, pero dunha maneira completamente diferente cada vez, non? Que nos podía servir para simbolizar o paso do tempo, a memoria colectiva do seu pobo e atopar toda unha serie de motivos que íamos a ver
reflectidos en toda a súa pintura, non? Pois tanto as barcas, os mariñeiros, os veciños, esas leiteiras, non? Entonces podemos ver casi en cada década bandas do río pintadas por Manuel Torres, non? Bueno, Manuel Torres nace o 17 de xuño de 1901, morre o 10 de maio de 1995, xa dende ben novo na escola de San Luis Gonzaga pois se lle apreciaron esas capacidades, esas virtudes para o ámbito da plástica. O profesor José Trasande, que está inmortalizado aquí na Alameda, pois soubo ver nel ese interese, esas capacidades, mesmo prestándolle materiais, non? Entón, pois, esa formación xa dende moi novo tivo moito que ver no futuro de Manuel Torres, non? Aí vemos unha obra do ano 1918, o sea, Torres tiña 17 anos, pois facendo unha reproducción dun cadro de Murillo, non? No ano 25 ingresa como profesor, primeiro en Campo Lameiro, logo en Canido en Vigo, e no ano 33 en Marín, non? Vai a participar activamente da vida social e cultural de Pontevedra e de Marín, e un pouco tamén esta frase nos fala desa cesura que hai un pouco na súa vida despois da Guerra Civil, non? Cando calaron as armas, volvín a coller os pinceis e comecei de novo a traballar camiño dunha ilusión, non? Como un pouco a través da arte tamén foi unha maneira tamén de superar eses momentos tan tráxicos e tan delicados, non? Manuel Torres tamén tivo un gran aprezo por outro pintor de Marín, por Villafínez. No museo, aquí o Museo Torres, gardas este pórtico da Gloria, que era un motivo de representación habitual de Villafínez, e que, bueno, o colocamos tamén xunto a un cadro de temática religiosa de Torres, e que cando morreu Villafínez, no Diario de Pontevedra, xunto a unha caricatura, pois Manuel Torres escribiu un texto que bueno, el fala de Villafínez, pero eu penso que tamén fala un pouco de si mesmo, non? Vou ler só un fragmento deste pranto por Villafíns, como el lle chamaba, non? Villafíns naceu en Marín a fins do século pasado, en tempos en que o arte era unha marea que case que nunca chegaba aos povos pequenos. Pero Villafíns nacera predestinado para describir a leda armonía que cantaba dentro da súa alma. E case que sen querer empezou a dicir en poemas cromáticos nunca vistos a riqueza colorista que revían as pedras grises de Compostela nos seus currunchos máis escondidos, nas súas igrexas silentes e sobre todo no pórtico de Gloria, onde agora tamén poderedes ver sentado entre os músicos da gran arquivolta celestial a un novo músico das cores que foi Villafíns, tañedor de insospeitadas armonías diante dese mesmo pórtico. Villafíns chegou a ser un gran pintor e viviu como un gran artista e con gran humildade e a pesares de tantos amigos, entre aspas, como tuvo, e cunha dignidade espiritual e unha resignación exemplares, non? Eu penso que Torres tamén se veía un pouco reflectido nesa figura, e de feito Torres tamén sempre promoveu exposicións e subastas de obras para conseguir cartos para axudar a Villafíns, non? Durante todos estes anos en Marín, Torres, aínda que evidentemente o propio Concello foi o seu núcleo máis activo, esa vocación de pintor, de sair ao rural, ao exterior, pois sempre estivo presente, non? Buscando motivos na natureza, non? El tiña de man un taxista cun alcume de Cañón, penso que era, que o levaba sempre aos recunchos de Galicia para
para logo representalos, non? Aquí temos, pois, bueno, eses caños do Sil, que está o cadro aí, bueno, que son un pouco o testemunho desas viaxes que facía, para o que empregaba tanto óleo como acuarela, non? Tamén mantivo sempre ese carácter de ilustrador, non? Aquí vemos un cartel fantástico para ese Festival Popular do Mar que se fixo en Pontevedra en setembro de 1965, non? Con ese home sobre unha barca cunha caracola. E, bueno, tamén participou en diferentes actividades culturais do Concello de Marín, non? Xunto ao seu irmán José Torres fundou a revista Ría en 1946, foi fundador da Asociación Cultural de Arte Santa Cecilia no ano 52, promoveu clases de pintura, exposicións aquí en Marín, non? De feito, antes falei desa exposición que fixo no ano 35 en Vigo, no ano 33, que no 32 a fixera en Marín. Ele era algo que facía sempre, antes de levar calquera exposición a Pontevedra, a Santiago ou a Vigo, que era un pouco o seu itinerario habitual, antes sempre amosaba os seus cadros en Marín, non? No ano 70 participa na segunda Bienal de Arte e logo tamén no ano 82 formou parte dunha exposición que dentro da Bienal de Arte se fixo con todos estes artistas becados pola Diputación, non? Aquí vemos ese buzo xunto a unha obra de Arturo Souto e a un laxeiro, non? Finalmente traigo tamén como un álbum fotográfico del, que era co que tamén pechaba o catálogo este que fixeramos de Manuel Torres, que un pouco tamén o vai a poñer en relación con Marín, non? Vemos un Manuel Torres, un retrato do ano 35, non? Se ve un home seguro de si mesmo, a un pintor con todo o seu potencial, plenamente consciente do que era quen de facer. Vemos outra fotografía fantástica desa exposición en Vigo, no cal vemos a Dama Branca, vemos un arlequín, ese cadro do Berbés, vemos eses outros cadros dos maniquís, que eu, todos estes cadros que están aquí, eu non teño referencia deles posteriormente, non? Son os cadros que son como moi representativos deste momento e, bueno, ao mellor nalgún momento pois temos noticia deles ou aparecen por aí nalgún lado, porque realmente son uns cadros que aínda con estas fotografías nada boas, pois se ve a lectura que se facía da arte do seu tempo, non? No ano 89 Manuel Torres foi marinense do ano. Creo que no ano 90 recibiu a medalla Castelao da Xunta de Galicia e logo viñeron pois tamén anos de recoñecementos, non? No ano 92 foi nomeouse fillo predilecto de Marín, aquí está xunto de perfil xunto a Laxeiro, que estivo presente nese acto, e no ano 92 pois se procedeu a inauguración deste Museo Torres, non? Aí o vemos na mesa, pois, bueno, pois acompañado por Filgueira Valverde, con esa cabeza de neno diante deles, que tamén forma parte da exposición, e con Antón Castro, que deu ser o comisario e quen realmente coñecía e coñece dabondo da obra de Manuel Torres e que perfectamente podía estar hoxe aquí falándonos del, pero xa non quería abusar tanto dos nosos protagonistas da Bienal de Arte, entón, pois, bueno, pois non quixen xa abusar de Antón. Bueno, este é un pouco o perfil así un pouco a correr da obra de Torres, e que xunto co que nos comentou antes Carlos, pois penso que bueno, é unha mirada que nos pode servir para na seguinte mesa redonda pois conversar arredor
de Torres. Nada máis e moitas grazas.